teño varios tics localizados, un no ollo esquerdo e outro no padal. Chámame Migueliño Padronés. Evidentemente son de Padrón. Teño unha idea de facer unha app, sabes, como no Tinder. Aparece unha persoa, daslle ok, cruzas con ela e xa está, cobras. PayPal, da igual. Tinder Chap. Que se parece? Coñecí un tipo nunha discoteca que foi... Tiña unha empresa de compañía, chamáballe así, empresa de compañía, eu traballaba para él, acompañábamos a xente e cobrábamos, hostia. Sabes, non? Supoño que estou aquí porque teño algo que ofrecer. Son un tipo tranquilo, se quero estar tranquilo. Voy a ser el enemigo disparando pan de higo, no se me podrá